Un novo uso para o edificio do Outeiro en Porto do Son. Logo de descartalo para ser o novo centro de saúde, o goberno local valora converter esa infraestructura nunha residencia da terceira idade. O Concello de Porto do Son tiña dúas alternativas para levantar o novo centro de saúde, o edificio situado no Outeiro ou a carón da Casa Consistorial. Finalmente, a Consellería de Sanidade descartou a primeira opción e o ambulatorio situarase en pleno corazón de Porto do Son. Tras esta decisión, o goberno local traballa para darlle un novo uso ao edificio do Outeiro, xa que é un inmoble municipal. Xa estamos pensando, ao mellor a utilidade que lle queremos dar, pois unha residencia de ancianos, que agora tamén fai falta en Porto do Son, que tamén tiñamos que faláramos do tema da residencia do edificio da Tarela, pero bueno, a verdade que ese é un edificio do Arzobispado de Ourense e a verdade que o coste é un poquinho elevado, porque xa non só sería comprar o edificio, senón sería tamén pois reformalo. Pero bueno, son alternativas que estemos aí en carteira e estudiaremos polo miúdo. Polo que destaca como unha boa opción converter o edificio do Outeiro nunha residencia para os maiores do municipio. Unha vez que poñamos ese edificio a disposición, vamos a mirar como encaixa, teremos unha reunión con política social polo tema do futuro residencia de ancianos, pois bueno, estudiaremos. Se non é ese edificio, pois será outro que tamén aquí en Porto do Son, pois en este momento, e eu como digo sempre, xa estamos pensando máis en políticas para xente maior, por desgracia, porque a natalidade é a que é, e temos que facer unha residencia. E recordou que na actualidade o centro de día de Porto do Son está ocupado ao 100%. E todos os veciños de Porto do Son se teñen que desplazar a outros concellos e por eso queremos tamén traballar para que no futuro haga aquí unha residencia. Un proxecto que se desenvolvería en menor tempo ao ter parte do mesmo feito. Aproveitando xa o anteproxecto que tiñamos por o Centro de Saúde, o Borrador, vamos a presentar xa ese propio proxecto, que tampouco varía tanto, e xa presentarlo na Consellería de Política Social. Isto xa teño comentado que a Consellería da necesidade que tiñamos dunha residencia, e, bueno, vamos, que o ven ben, non? Entonces, o que temos que justificar a necesidade das cousas, non facer un centro de unha residencia para estar baleira. Hai necesidade, hai, por desgracia, a población vai envellecendo e cada día pois necesitamos máis deste tipo de infraestructuras. Polo que agarda conseguir o visto bo da Consellería de Política Social para que a Porto do Son conte coa súa residencia da terceira idade.